Benvidos a todas e a todos a un novo episodio do podcast LCD, este podcast que realizamos dende a UNED de Lugo e que contamos coa colaboración da Deputación Provincial. Hoxe estamos con Carmen Uz. Moi boas, Carmen. Hola, que tal? Moi bons días. Pois estamos moi contentos de terte con nós, unha voz xornalista autorizada aquí na provincia, chairega, do diario El Progreso, e que nos últimos anos pois dedicaste especialmente tamén á crónica política da nosa provincia, a cal seguimos puntualmente. Pois queríamos empezar unha conversa de xornalismo, amena, tranquila contigo. Quería empezar preguntándoche como é o estado de saúde do xornalismo actual. Menuda pregunta. Pois non me resulta moi fácil responder, pero eu diría que está un pouco como está o mundo. Cambiante, cheo de incertezas, neste mundo tan rápido que vivimos, no que todo pasa moi rápido. Non foi alleo, creo, ás crises que se viviron no país nos últimos anos. Iso fai que a dependencia a veces das axudas públicas sexa importante e que a veces igual non é moi positivo, pero hai que dicir que é unha realidade que afecta a moitísimos sectores e que en parte tamén se debe porque claro, facer xornalismo custa, como calquera outra actividade, e ás veces os cidadáns non estamos dispostos a pagar por el. Que máis che podería contar? Eu creo que o xornalismo lucense a situación non é moi distinta do xornalismo en xeral. Hai cabeceiras, hai medios tanto escritos como audiovisuais moi consolidados, xornalistas con moito oficio, e hai tamén outras pequenas experiencias e xornalistas que están tamén empezando xa e que prometen moito, vamos. Moi ben, pois logo deste panorama, non? De como está ahora, pois unha voz moi autorizada como a tía, que olvidouseme decir na presentación como presidenta da Asociación de Prensa de Lugo. Tes que perdoarme o pequeno desliz, pero o ímpetu levoume moi rápido pola presentación. Que tal, que menos poderías falar da Asociación de Prensa? Pois somos agora mesmo algo máis de medio cento de socios. Hai xornalistas de medios da cidade e da provincia, de medios escritos, audiovisuais, consultoras. Somos unha asociación, somos a principal asociación ou colectivo profesional da provincia neste momento. Diría que eu creo que sempre o fomos. Estamos federados. Recentemente estivemos na Asamblea Nacional en Cádiz falando pois de moitas cuestións que afectan e que nos preocupan, como o uso da intelixencia artificial, por citar algún. Teño que decir que a veces en casa de Ferreiro coitelo de pau, non? Quizás era interesante que houbera un pouco de máis participación e implicación na vida da asociación, porque, é bon para todos. Pero, o que dicía antes, levamos todos vidas moi apuradas, moi ocupadas, e ás veces non chegamos a onde nos gustaría. Agora que nos traes o tema da inteligencia artificial, eu quería formularche que tú, que traballas nun medio histórico, xornalista da provincia de Lugo, como é o diario El Progreso, un diario tradicional que se tuvo unha adaptación moi óptima tamén ao mundo digital, non? E aí o vemos mellorando día tras día. É algo que se valora moito, non? Nos seguidores de prensa.
En que momento estamos agora entre ese modelo papel e o modelo digital? Non? Como ves tú, como vislumbras ese futuro? Se o papel que ten moito futuro ou si nun mundo hiperconectado no que a xente pode saber o periódico o día anterior, a noite anterior xa nas súas tablets, nos seus teléfonos, e eso virá para deixar o papel a un lado ou isto aínda lle queda terreo? Quen o sabe? Sí. Está claro que cada vez somos todos máis digitais en todo, facemos todo co teléfono. A compra, miramos o tempo, reservamos cita médica, por suposto, consultamos a información, relacionámonos. O que pasa é que eu creo que as dúas cousas son necesarias e nunha provincia como Lugo, onde hai poboación maior, onde hai incluso a día de hoxe problemas de conectividade, pois o papel tamén cumple unha función moi importante. Supoño que é necesario compatibilizar ambos modos. Moi ben, pois queríamos falar agora de crónica política, non? Porque é algo polo que ti eres especialmente coñecida, non? Por levar un pouquiño ao papel ou a digital, levar a información do día a día do que ocorre no mundo político, non? Como debe ser para ti unha boa crónica política? Que tintas debe de ter para que teña un servicio cidadá correcto? Eu diríache que a min, como lectora, as crónicas que me gustan son as que teñen moito contexto, que están construídas, que ás veces se pode notar ou non, pero consultando e falando con moitas persoas e moi distintas. E creo que é inevitable que teña tamén certa dose de interpretación, que axuda a dar claves do que está pasando ou por onde poden ir as cousas. Iso, claro, ten un risco, pero, bueno, supoño que aí esa é a clave de un bon cronista ou non. E logo, claro, como este escrita. Outro dos aspectos do que nos gustaría que nos deras a túa opinión, Carmen, é acerca da batalla do titular, non? Ese afamado clickbait, non? Polo cal vese moito, sobre todo en redes sociais, a nivel de prensa, donde búscase ese titular moi rechamante para que inevitablemente che pique a curiosidade, teñas que entrar aí por ver o que dirán e logo despois, bueno, o contido pode ser un contido daquela maneira, non? Parece que o importante é titulalo ben para que pinches e con eso xa fixeron o seu traballo. Tedes esa presión tamén a nivel xornalístico de facer un gran titular para que a xente lea o voso texto? A ver, partindo da premisa de que faz xornalismo para que te lean ou para que te escriban, un titular rechamante debería ser o ideal. É certo que agora, sobre todo no mundo digital, a pelea polo titular rechamante é dura. Eu creo que nunca debe desvirtuar o texto, porque penso que o que peor leva, ou unha das cousas que peor leva o lector ou ouvinte é o fraude. Que o titular non responda o texto. Entón é interesante que sexa un bon titular que te atraiga, pero sin intentar cruzar esa liña vermella. Ás veces teño que dicir que tamén sucede ao revés, polo menos a min me sucede no xornal. A veces tes un titular moi claro, pero renuncias a él porque sabendo que é un titular que chamaría e que sería fiel á realidade, igual pensas que pode ser ferinte ou, bueno, que igual pode molestar, e entonces como que te autocensuras. Ajá. Está moi ben esa darlle a volta a pregunta e ver que é así, non? Estamos nun mundo con moitísima información. De feito, hai moitos sociólogos e xornalistas de análisis que falan de que hai tanta sobreinformación que
estamos moi desinformados porque non sabemos exactamente cuadrar, non? Cuadrar todas estas canles que nos bombardean. Oxe, en calquer momento abres o teléfono móvil e un buscador xa aparecen noticias do día a día en tempo real, as redes sociais, todo tipo de cabeceiras, non? Que valoración faz de todo isto, non? De este individuo que se ve afogado en tantos datos, en tantas, a veces con noticias completamente distintas según o medio que elixas. Estamos facendo dano con tanta rede social ou con tantas cabeceiras digitais ao noso saber, a nosa opinión? É que eu penso que está fora das nosas mans. E non sei se o que hai lle podemos chamar información. Todo isto que te refires. Hai información e logo hai moita cousa que non é información. Claro, aí creo que os medios temos un papel moi importante, o mellor o máis importante que nunca, que é pois facer información. Os medios e os xornalistas o que temos é un nome e unha cabeceira coa que respaldamos o que escribimos ou o que contamos. A nos poden vir a pedir contas e de feito deben facelo. Nunha rede social calquera que poida escribir pois o que lle apeteza sin coste ningún. Entón, bueno, é difícil. E logo, claro, como freno a eso? Todos estamos todo o día consultando redes sociais. Penso que as redes sociais tamén poden ser unha ferramenta moi útil para os medios de comunicación, porque, de feito, os tráficos das páxinas web dos diarios, gran parte del chega a través das redes sociais. A xente non entra directamente en El Progreso, en El País ou en La Voz de Galicia. Moitas veces chega a través dos enlaces que os medios teñen nas redes sociais. Entonces, bueno, aí estamos. E logo, claro, supónse que os xornalistas temos un coñecemento e unhas ferramentas que non ten pois outro cidadán de a pé para saber onde preguntar, como contrastar, consultar fontes oficiais, non oficiais. A raíz de isto, vemos hoxe en día fruto desto, non? Fruto desto. Esta polarización, non? Esta polarización política, esta polarización que vemos con titulares que salen dun lado, titulares do outro, que confrontan, que non se entenden, non? Parece que hai de todo menos un entendemento básico no país, non? Crees que isto pode causar unha fenda na cidadanía? Crees que a cidadanía é madura e ve que, bueno, é unha forma de diferenciarse? Ou ves que a cidadanía tamén está polarizándose demais? Ou non sei cal é a tua opinión acerca disto. Eu creo que sí que a cidadanía está máis polarizada que hai uns anos. Non sei moi ben por qué. Supoño que a política, quizáis ao mellor o xornalismo tamén a veces contribuímos a iso, ou determinado tipo de xornalismo. Pero ás veces penso, ou polo menos pola miña experiencia no xornalismo local e na vida da cidade, que tampouco está tanto como pensamos que está ou como dicimos que está. No ámbito municipal eu creo que é bastante fácil atoparte con cidadáns que sabes ou que intúes que ao millor poden acabar votando a unha opción política que ao millor non é a que encaixa máis con el. Eu quería poñer de exemplo do recente apagón, non? O este apagón eléctrico que se sofreu no país. Ao final, na raíz de aí, pois, casi ás poucas horas xa había crítica entre política, non? Entre partidos, entre posicións distintas, non? Pero a xente comportouse de forma absolutamente responsable, a xente demostrou serenidade, non? Temos unha sociedade máis avanzada do que creemos en realidade. A mí parece, non? Posiblemente, sí. É que a política ten unha
certa dose de teatro, non? Sí. Pasa a veces un pouco como no xornalismo, tes que chamar a atención, tes que marcar o relato, e, bueno, a veces está bastante desconectada, creo, da cidadanía. A min gustaríame desconectar un pouquiño deste podcast, non? Desconectar e darche moita cancha para que reflexiones e compartas con nós unha historia periodística que encarnaras ti ou que tiveches que ver con ela, un traballo no equipo, da que teñas especialmente orgullosa, non? Algo que te enchera a nivel vital e do que dentro de moitos anos recordes con moito cariño. Pois teño que dicirche que me costa moito responder a isto, e mira que xa levo anos exercendo. Por exemplo, o día do apagón foi unha experiencia dura, pero bueno, no que se viu o que é unha redacción, o compañerismo, a adrenalina, o de sacar 56 páxinas de xornal, vamos, en tempo récord, empezando a facer a última hora da tarde e con moitas dificultades para obter a información, porque os teléfonos funcionaban mal. No xornalismo local, case diariamente podes decir que sintes que estás axudando a facer algo, porque contas as obras que comezan nunha rúa que lle van a afectar a ese veciño, ou a programación cultural, ou un novo servizo sanitario, ou a falta del, e ves ademais como ese traballo a veces serve para que as solucións cheguen ou cheguen antes. Non hai moitos meses fixen unha entrevista que me marcou bastante porque me impactou moito, de dous homes gazatíes que acababan de chegar bueno, levaban uns meses en Lugo, saíran, bueno, polo asedio que está sufrindo o pobo palestino. E impresionoume, bueno, as súas historias eran todas moi duras, eran as dúas moi duras, tiñan as súas familias alí. A un deles mataranlle un bebé de poucos meses, pero sobre todo impactoume a impotencia que a sensación de derrota que transmitían, de este pobo non hai futuro e o mellor que podemos facer é sair de aí e sacar as nosas familias de aí. E xusto esta historia chegoume despois de facer outra historia que pode ser un exemplo de utilidade do xornalismo, non? Lugo estáse convertendo nunha cidade acolledora de moita poboación inmigrante e ten novas necesidades como o ensino do idioma castelán. Hai moita lista de espera nos centros que ofrecen esas ensinanzas. O Centro de Formación de Adultos é un dos centros que ofrece ensinanzas de español e levaba varios meses desde o principio de curso esperando un docente máis. Bueno, a raíz da información que fixemos desta necesidade que había, pois o docente chegou ás poucas semanas. Entonces, bueno, son pequenas alegrías que te levas. Sí. Pois está moi ben. Cando formulaba esta cuestión, pois esperaba algo así, non? Esperaba historias que conmoveran e historias que visibilizaran a importancia do xornalismo para marcar cousas importantes que hai que realizar a nivel comunitario. Gracias por compartilo, Carmen, con nós. Que lle dirías a un xoven, a unha xoven que quixera dedicarse ao xornalismo, que tivera en mente estudiar esa titulación ou emplearse neste mundo? Cal é a tua opinión? Eu, en xeral, creo que cando un ten unha vocación, sexa que sexa, debe intentar levala a cabo e non deixarse influenciar por opinións sobre se vai a vivir mellor ou peor, ou se vai estar mellor remunerada ou non. Sendo eso moi importante, sí, claro. Ambas as cousas.
Digo isto porque penso que cando ti fas un traballo que che gusta, o resultado sempre é mellor e ti tamén sobrelevas mellor pois as dificultades que hai. Entonces eu diríalle que se anime e que sempre van facer falta xornalistas, por moito que cambien os medios tradicionais. Eu penso que sempre van ser necesarios profesionais que axuden a entender a realidade e animaría. É certo que é unha profesión que eu sempre digo así un pouco de broma, non é ir ao mar, nin ir á mina, nin outras profesións tamén que exixen moitísimo, pero é unha profesión na que a desconexión diría que é imposible. Sobre todo si eres un xornalista vocacional e si tes un mínimo de responsabilidade. Pero bueno, dá moitas alegrías tamén. E como imaginas o xornal do futuro? Pensas que as cabeceiras, as redaccións seguirán nunha tónica parecida ás do presente? Ou pensas que coa nova inteligencia artificial, cos novos medios, eso vai a cambiar? De momento o que estamos vendo é que as redaccións van cada vez máis cara ao mundo digital. O que pasa é que non se quere abandonar tampouco pois, os formatos máis tradicionais, creo que con acerto. Entonces o que estamos vendo é que o traballo se multiplica. Os xornalistas cada vez somos máis multimedia e iso vémolo nos xornais, vémolo nas televisións, nas radios. Todo apunta a que isto cada vez é máis digital, pero bueno, os libros sempre existiron e eu creo que o papel é a radio máis convencional que sempre vai estar aí tamén. E logo, pois, vámonos reinventando. Na radio, por exemplo, está habendo cousas moi interesantes que están acercando a moita xente á radio, como os podcast. Este mesmo traballo que facedes vos. Entonces, bueno, non sabemos. Se hai só un ano nos dixeran que na maioría dos medios xa íbamos a estar empregando como ferramenta de axuda á inteligencia artificial, seguramente non o creeríamos. E aí estamos. Sí, o paso é exponencial. Sí. Enorme. Sí, sí. Bueno, eu para finalizar querría que nos fixeras unha reflexión máis ou menos histórica, non? Sendo unha cabeceira como El Progreso, o lugar onde ti traballas e onde ti nos contas o que nos está a pasar no noso medio onde vivimos, eu quería que nos reflexionas acerca da historia del progreso, non? Eu creo, na miña opinión, el progreso é unha empresa, non? Que digamos que cultural, non? Non só periodística, senón cultural. Por qué? Porque abre debates, fai investigacións a fondo dos problemas da nosa provincia, fala acerca das cousas que poderemos vivir nun futuro cercano. O sea, é un pouquiño como un intelectual colectivo, non? O que pasa na provincia está pasando no progreso, non? Ou contado en pasado, porque pasou, ou senón anticipándose un pouquiño o futuro dos retos que temos, non? Como visibilizas ese papel histórico da tua empresa? Vaime resultar difícil ser obxectiva, pero intentando ser o máis obxectiva posible, eu creo que leva moito tempo foi un medio de referencia e sinceramente creo que o sigue sendo, porque creo que, como apuntabas, conxuga un pouco a información moi local de o que lle interesa ao veciño da Fonsagrada, da Chaira ou da Mariña, con temas globais que tratamos de contar con profundidade. Creo que exerce un papel importante en moitas ocasións.
pois cando poñemos sobre a mesa a necesidade de investir en infraestructuras, cando se levaron a cabo pois campañas informativas amplias para lograr que viñeran servicios sanitarios ao ULA. Dalle tamén un papel moi importante a dar cobertura da programación cultural que hai na cidade. Bueno, creo que, ademais, que a pesar de ser un medio tradicional e de toda esta competencia que hai de medios e de non medios, de información e tal, pois que sigue manténdose como un medio de referencia e o que moita xente consulta. Creo que seguimos sendo o periódico. Moi ben, pois con estas verbas, Carmen, despedimos este capítulo número 21 do Videopodcast LCD que levamos dende a universidade con moito traballo detrás e cos medios que temos nos. Nada, queremos darche as gracias, estamos encantados de que participes e de que teñades esa apertura, non? A foros, a novos foros de conversa dende a naturalidade, conversa dende o amor polo noso, polas nosas costumes, pola nosa historia, e para, bueno, dar a coñecer a persoas tan interesantes como Carmen Uz, que nos fala acerca do que pasa na nosa provincia e na cidade de Lugo, e que a seguimos pois puntualmente para coñecer os seus puntos de vista, que sempre son moi interesantes. Gracias por estar aquí, Carmen, e hasta moi pronto. Gracias a ti, moitas gracias a UNED por pensar en min como profesional da cidade, como neste momento un pouco voz dos xornalistas.